A sesión da mañá, é para min un placer darlle a benvida a Santiago e o Consello da Cultura Galega a profesora Bernardete O'Rourke, catedrática de Sociolingüística da Universidade de Glasgow, que leva varias décadas traballando sobre o galego e coa comunidade galega, que dedicou últimamente a súa investigación á cuestión dos neofalantes na Europa multilingüe e que se ten, ademais, achegado, non podía ser casi de outra maneira, supoño, vivindo onde vive, traballando onde traballa, pois a realidade, a problemática lingüística do irlandés ou do gaélico escocés, non? Moito menos coñecida para nós, sobre todo esta última. Polo tanto, repetimos a fórmula da mañá, se lles parece. A profesora impartirá, en primeiro lugar, a súa conferencia que leva por título Linguas minorizadas e os seus falantes, novos espazos e novas perspectivas, e logo abriremos unha quenda de preguntas como a anterior, que agradezo moito a disciplina do público neste sentido, preguntas concretas dirixidas a aclarar aspectos da súa intervención, porque despois sí que subirá á mesa o profesor Kraus e xa abriremos, digamos, unha sesión final de debate un pouco con máis vagar e abordando cuestións de máis calado. Cando queira. Bueno, moitas grazas por o convite. É unha honra estar aquí e poder participar nese encontro tan importante. Non é a primeira vez que estou na Galiza. Coñecí neste país en 1998 e pasei 2 anos da carreira na Coruña, na Facultade de Filoloxía Inglesa, como lectora de inglés. E levo traballando coa comunidade galega desde entón, ademais de, como decía antes, en outros contextos de conferentes de linguas minorizadas, como o irlandés e o gaélico escocés. E tento volver a Galiza sempre que poido, e levo, de feito, de visita case cada ano durante os últimos 15 anos, excepto os anos da pandemia, por suposto. Entón, é a miña primeira visita desde 2019 e alegro-me de volver despois de 4 anos sen poder vir. Comenzo a miña intervención coa Torre de Hércules aquí. Vivendo na Coruña, a xente sempre me contaba que cando facía bo tempo se podía ver a costa de Irlanda, marcando un pouco, supoño, a amistade que existe entre os dos países a través da música celta, as tradicionais e as festivais e a gaita que escoitamos de fondo. Todo o mundo aquí coñece aos chieftains. Carlos Núñez é moi coñecido en Irlanda porque toco con eles. No mundo literario e cultural atopamos moitos estudos sobre a inmigración irlandesa e a inmigración galega. E quizáis por eso, sendo unha sociolingüista irlandesa, foi máis fácil desenvolver fortes ligazóns con diferentes membros da comunidade da fala galega. Na antropoloxía lingüística, fálase a miúdo da necesidade de establecer relacións persoais coas comunidades que se estudan. Eu creo que tanto a miña bagaxe lingüística como o meu relacionamento co irlandés me axudaron a desenvolver lazos con persoas galegas que en moitos sentidos partían unha mesma historia sociolingüística. Cando cheguei a Galiza por primeira vez, non falaba galego, pero coñecín a moita xente do mundo da música galega e adotaba ir a un bar chamado a Cova Céltica, que fora no seu momento propiedade de algunhas das músicas de Luana Lubre. E ali tiven a oportunidade de escutar moito galego e de facer amistade con outros músicos. Ao tocar música irlandesa, descateime de que moitos músicos galegos estaban moi interesados por a música tradicional irlandesa tamén. E os meus veciños eran dos Pontes, eles falaban galego e estaban moi interesados na música tamén. Entón, empapei un pouco ese ambiente, pero non falaba galego.
Empecé a falar galego anos máis tarde, cando fixen un curso de verán para estranxeiros na Universidade de Vigo. E ali comecei a aprender a colocación dos pronomes, os verbos e os falsos amigos. Supoño que, en certa maneira, tamén é a realidade de que viven algunos galegos, sobre todo nas cidades, que entenden o galego, que saben falalo porque o estudian na escola, pero non dan o paso a falalo habitualmente, aínda tendo unha actitude positiva cara á lingua. Nun país multilingüe como a Galiza, onde as linguas oficiais son moi próximas lingüísticamente, é posible ter unha conversa onde cada persoa fale a súa lingua habitual. Isto pode ser positivo para persoas que queren falar en galego, porque saben que o seu interlocutor vai entender, aínda que non conteste en galego. Pero ese entendemento das linguas tamén, como sabemos, pode ter un efecto negativo e a veces resulta nun uso pasivo da lingua minorizada por parte dun falante habitual do castelán. Entón, dar o paso a un uso activo da lingua pode supor un esforzo maior. E dar o paso para mí tampouco foi moi fácil. Ao escutar o meu acento irlandés, as persoas pasaban ao castelán, algo que curiosamente non pasaba cando falaba castelán, xa que non mudaban ao inglés. Cando intentaba falar galego, alguna xente argumentaba razóns positivas, tipo, por educación, con alguén de fora, sempre falamos castelán, sobre todo entre xente máis bella. En outras ocasións, decíame que o meu galego era o normativo e que o seu era o castrapo. Tanto na miña experiencia en Coruña como en Vigo non foi sinxelo atopar falantes de galego. Entendín que precisaba facer un esforzo maior para socializar en espazos galegofalantes. E máis adiante falaré dos novos espazos que se están a crear non só no contexto galego, senón noutros moitos contextos europeos, alén onde hai linguas minorizadas. Entón, o foco da miña intervención hoxe será tanto nas miñas experiencias para tornar eu falante de galego sendo persoa allea á comunidade, canto as observacións de outras persoas galegas que levo visto durante o meu traballo de campo etnográfico a través dos anos. Enlazaré isto con un abano de conceptos que se popularizaron na sociolingüística contemporánea ligados á revitalización de linguas minorizadas. A noción de falante, a noción de neofalante, espazos de respiro lingüístico ou breathing spaces, como se dice en inglés, espazos virtuais, espazos diaspóricos, prácticas translingüísticas e mobilidades. En termos xerais, a sociolingüística e os estudos sobre procesos de revitalización lingüística estiveron conformados por tres supostos interrelacionados. Primeiro, o falante nativo ideal e o foco en documentar o verdadeiro falante nativo como representante dun pasado auténtico. Segundo, o principio territorial en base ao que as linguas minorizadas se formulan baixo confins xeográficos estables. E terceiro, as linguas como entidades delimitadas, concebidas como obxectos separados e innumerables. Entón, as preguntas que suxiro son: hasta que punto nos serven estes conceptos como marco teórico hoxe en día? Que mudas de perspectiva habría que adoptar para establecernos unha política lingüística contemporánea? Nese sentido, a pesquisa académica actual está a cuestionar estas tres premisas sociolingüísticas tradicionais por tres motivos principais.
Primeiro, non dan conta do incremento de novos falantes que adquieren a lingua fora do contexto familiar. Segundo, non se ateñen á realidade empírica das dinámicas da lingua na sociedade na que tanto as linguas como os falantes están a continuo movimento. E, por último, non dan conta da naturaleza cambiante e a fluidez dos repertorios lingüísticos e prácticas translingüísticas das falantes de linguas minorizadas. No que sigue dividiré a charla alrededor de estes tres supostos e vou empezar co primeiro. O importante libro de Joshua Fishman sobre Reversing Language Shift ou como salvar línguas a súa posible desaparición, que se publicou nos anos 90 e despois nos anos 2000, falaba da potencial reversibilidade do proceso de sustitución lingüística e como intervir nese proceso a diferentes niveis. Fishman presentaba unha concepción da lingua a salvar como obxecto de estudo. Sin embargo, habría que preguntarse que é o que se está a salvar e se isto reflite as experiencias dos actores sociais dentro da comunidade. O foco na lingua en contraposición ás falantes ten levado, podría decirse, a unha obstinación con preservar o pasado, entendo a lingua como obxecto estático a través do tempo e a través do espazo. Igualmente, a dialectoloxía tense fundamentado en mostras de falantes concebidos como os máis auténticos, tradicionais e pristinos, sin interferencias da lingua maioritaria. Para isto, serveuse moitas veces de falantes rurais e de idade avanzada. E no intento de recoller fallas presupostos con auténticamente nativas, a documentación de linguas en perigo ten sido conformada en base a unha sociolingüística nostálxica. E en palabras de Mary Buchholz, que bebe de romanticismo e se pon as falas libres de influencia urbanita como verdadeiras fontes de autenticidade lingüística e cultural. Porén, no mundo cada vez máis global, en constante movimento e mobilidade, urxe repensar as ramas máis tradicionais do estudo sociolingüística. Outras lingüistas norteamericanas como Kendall King, que traballou sobre o quechua, e Alejandra Jaffe, que traballaba sobre o corso, fanos repensar o que significa a revitalización lingüística no século XXI, afirmando que para reconstruir a lingua do pasado hai que facelo no presente, pensando no futuro e nas posibilidades de avanzar o uso da lingua con máis recursos tecnológicos, con usos modernos, sin esquecernos do pasado, pero reinventando. Para Fishman, a chave da transmisión lingüística estaba na casa, pasando a lingua dunha xeración a outra, establecendo un nexo familiar entendido como ideal para a reproducción de falantes nativos. Pero outros lingüistas como Suzanne Romain, da Universidade de Oxford, pregúntanse como sería a revitalización lingüística se xa non houvese falantes tradicionais. Por outra banda, pregunta como podemos reconstruir unha comunidade, sexa por vía de novas comunidades de práctica ou simplemente a través de novas redes sociais. Porén, a sociolingüística máis recente interpelamos a centrarnos nas falantes e a deixamos un pouco ao lado o marco do falante nativo que leva dominando a disciplina. E un exemplo disto foi levado a cabo pola Rede Europea sobre os novos falantes en unha Europa multilingüe, onde se explicou
o marco de novos falantes para repensar colectivamente nestas questões. A rede tentou entender como os indivíduos e os grupos adoptan e usan unha variedade lingüística distinta á súa nativa e os procesos que precisan atravesar para romper barreiras sociais, reavaliar os seus niveis de competencia lingüística e reestructurar creativamente as súas prácticas sociais para adaptalas a novos e entrelazados espazos lingüísticos. Entón, a énfase fora posta nas falantes e as estrategias para navegar novos espazos lingüísticos. O foco no falante permite-nos examinar a negociación da legitimidade, a pertenza, a adquisición de capital social e, polo tanto, unha sociolingüística do falante pode determinar quen ten acceso a que tipos de códigos lingüísticos, como e onde son capaces de usalos e con que consecuencias sociais e económicas a través de análisis de diferentes contextos multilingües no mundo globalizado. Deixando atrás a lingua como obxecto de estudo, o foco nas falantes prescinde do principio de propiedade da lingua e céntrase nas falantes como actores sociais, as súas traxectorias e as súas experiencias. Ao mesmo tempo, vemos que os perfis dos falantes en Europa e outros contextos onde há línguas minorizadas está a cambiar. En moitos contextos minorizados hai máis neofalantes que falantes tradicionais. En Irlanda, por exemplo, a maioría dos falantes son neofalantes. Segundo o censo da poboación máis recente, hai máis de 40% que sabe falar a lingua, pero iso non quere dicir que utiliza a lingua cotidiana. O irlandés, como se ve aquí no mapa, existe como lingua comunitaria nunas partes illadas e periféricas de Irlanda, conhecidas como o Gaeltacht, onde vive só un 2% da poboación irlandesa. Ademais, esas zonas están separadas entre elas por comunidades veciñas onde se fala o inglés. A parte das zonas de Gaeltacht, a maioría dos irlandeses aprenden a lingua minorizada a través da escola. E cando acaban na escola, tras 14 anos de educación formal, a competencia lingüística da persoa baixa por falta de práctica ou uso fora da escola. Pero hai un 5% que fala a lingua habitualmente e hai outro 10% que fala a lingua máis a miúdo. E estes son os neofalantes, dunha clase media en xeral, de xeración máis nova, nas zonas urbanas, e existen como redes sociais, non existen como unha comunidade, sino unha comunidade de práctica. No País Vasco tamén vemos esa situación que nas cidades vemos máis neofalantes que antes. En Cataluña hai un novo perfil de neofalante entre a nova poboación emigrante que xera diversidade de perfis lingüísticos. E tamén temos este outro caso do manés, onde morreu o último falante tradicional en 1974, pero a través de proxectos de revitalización lingüística e de escolas de inmersión hai unha recuperación da lingua a través dunha nova xeración de neofalantes. Aínda que o futuro de moitas linguas minorizadas en Europa actual está en perigo debido á ruptura da transmisión lingüística en casa, grazas a iniciativas de neofalantes, temos moitos exemplos de resistencia e de activismo lingüístico.
Hai toma de conciencia, hai intervencións na política lingüística, hai escolas de inmersión, así como tamén movimentos sociais e iniciativas de base que xogan un rol moi importante na revitalización lingüística. En Irlanda, por exemplo, ten habido moito apoio institucional para a lingua durante os últimos 100 anos, pero as mudas reais teñen ocorrido grazas aos movimentos de base. Por exemplo, en 1970, moitos pais non estaban contentos coa dirección da política lingüística e co sistema educativo, já que non consideraban que dera suficiente apoio ao irlandés. Entón, estableceron o seu propio sistema de inmersión lingüística, como é que está a contestar coa Ikastolas en Euskadi. E con o tempo, en Irlanda, esas escolas obtiveron financiamento do goberno e agora están subvencionados con dinheiro público. Hai alrededor un 6% das escolas en Irlanda que son escolas de inmersión, as escolas, e o goberno ten pensado invertir máis en ese modelo porque hai moita demanda, porque é un modelo que funciona moi ben e que hai moita demanda por parte dos pais. Entón, queren aumentar ese modelo e que teña un 20% das escolas como modelo de inmersión. Mentres os movimentos sociais e as iniciativas de base son importantes para que os procesos de revitalización den pasos cara adiante e para que os gobernos non se durman, o apoio institucional tamén, como sabemos, é moi importante e é necesario para que existan infraestructuras que dean soporte á lingua a todos os niveis. E aínda que o aumento no número de falantes de linguas minorizadas en contextos europeos fornece unha grande oportunidade para o futuro de moitas linguas e para a diversidade lingüística de maneira máis ampla, en tanto que categoría de falante, os neofalantes tamén presentan desafíos. Un desafío chave ten que ver coas políticas lingüísticas públicas e a capacidade de convertir a neofalantes potenciais formados a través do sistema educativo en falantes activos da lingua. E nos estudos que temos feito no contexto europeo, sabemos que isto non sempre pasa e hai varias razóns que o explican. Por exemplo, a falta de hábito nunca foi así e entón é difícil mudar. O medo de falar mal ou de misturar as linguas. Con quen falar? Todo o mundo fala a lingua maioritaria e como facer a muda. Entón, a transición e a activación do uso habitual da lingua non é fácil e non todo o mundo ten a forza ni os recursos para mudar da lingua. Nos estudos que levamos feitos dentro do proxecto europeo que mencionei antes, entrevistamos a moitos neofalantes de diferentes contextos, incluído o galego. E saíron comentarios como os seguintes: foi duro, a xente mirábame mal, sínteme como un bicho raro, preguntábame cousas como, pero tú de que vas? Nese sentido, mentres que os neofalantes de linguas minorizadas ofrecen moitas posibilidades para esas linguas, converterse en falante dunha lingua minorizada non é un camiño sin dificultades e presenta moitos desafíos para unha política lingüística verdadeiramente transformadora. Pasamos agora ao segundo suposto, o principio territorial e as novas geografías das linguas. Aprender e convertirse en falantes dunha lingua minorizada pode ser similar a outras experiencias de aprendizaxe de linguas,
pero adoita faltar a motivación a veces, a motivación utilitaria e económica asociadas con a adquisición de linguas como o inglés, por exemplo. Isto requiere contar con investimento adicional por poder fornecer oportunidades onde a lingua se poida utilizar, suplindo a falta de grandes cantidades de falantes e as escasas posibilidades para unha inmersión lingüística completa. Ainda contamos con un entendimento moi limitado dos xeitos fluidos e interconectados en que os falantes de linguas minorizadas viven as súas vidas, especialmente no contexto urbano. E a cuestión de onde se produce a aprendizaxe e onde se usa a lingua alén do espazo escolar fica amplamente explorada na sociolingüística das linguas minorizadas. En la Universidad de Glasgow comenzamos a examinar estas preguntas a través de un análisis centrado no espazo e as trayectorias diarias de falantes de linguas minorizadas na cidade. E levamos a cabo un estudo piloto en que utilizamos tecnoloxía GPS para observar onde se xuntan os neofalantes de gaélico e intentamos determinar cando, onde e con quen utilizan a lingua. Estamos a crear mapas sobre como os falantes están navegando a cidade para entender un pouco mellor en que espazos están vivendo e como está vivendo a súa vida. A sociolingüística das linguas minorizadas tense centrado no nexo entre o rural e as pequenas vilas e ten prestado menos atención, quizáis, ao que pasa coas dinámicas de revitalización no contexto urbano. En realidade, o espazo urbano ofrece novas oportunidades para o uso da lingua a través da creación de novas comunidades de práctica. E, neste sentido, existe un incipiente traballo académico alrededor do multilingüismo urbano a xeral e tamén en os novos falantes de linguas minorizadas na cidade. A pesquisa ten demostrado que, mesmo se as atitudes cara á lingua minorizada son favorables, o seu uso pode verse restringido por falta de oportunidades para usarla, tanto a nivel de interacción humana como a nivel de espazos disponibles. Ao tempo que as novas xeografías da lingua mudan para novos falantes alén das comunidades lingüísticas tradicionais, estas novas dinámicas tamén presentan problemáticas a respecto da planificación e políticas lingüísticas. Sobre todo, cuestións relativas á falta de oportunidades para falantes de linguas minorizadas no contexto urbano e a ausencia de servizos disponibles nesas linguas. Por isto, os novos falantes vense na necesidade, a veces, de crear os seus propios espazos a marxe do eido institucional. Nese sentido, Joshua Fishman falará da importancia de breathing spaces ou espazos para o respiro lingüístico, onde se manteña unha atmosfera de inclusión para que os falantes se relacionan na lingua minorizada. E o concepto de novos espazos para a integración de novos falantes tamén existe en outros contextos europeos. Por exemplo, en Gales teñen centros de galés e hai un exemplo na cidade de Swansea. Pero precisamos un análisis máis sistemática desses espazos para entender como emerxen eses espazos, quen crea eses espazos e hasta que punto os diferentes falantes teñen acceso e se senten recoñecidos como falantes lexítimos dentro deses espazos. Novas pesquisas estánse a levar a cabo, por exemplo, no contexto galego
e teño feito traballo etnográfico nas cidades de Vigo e Compostela, onde intento estudiar como os falantes urbanos de galego están a forxar novos espazos de interacción, tanto simbolicamente como de maneira tangible a través do establecemento de actividades culturais, por exemplo, bares alternativos, escolas de inmersión ou centros sociais. E moitos dos neofalantes que topei falan da importancia de estes breathing spaces, de estes espazos para respiro lingüístico. E aquí temos un exemplo de Érica, un neofalante na cidade de Vigo. E, como vemos aquí, fálanos dos desafíos de vivir nunha cidade como Vigo, onde se fala moito español, utilizando un linguaxe moi emocional, dicendo, ai, estou en casa cando estou nese sitio. Fálanos tamén dos efectos positivos que un breathing space ou un sitio onde se pode respirar en galego pode ter, e onde o galego é un sitio onde o galego é a norma e onde xa non se sente, como ela dice, un bicho raro. Na era da tecnoloxía, onde as paredes físicas se desaparecen e os espazos geográficos se están cambiando, temos novas comunidades de práctica a través das redes sociais e comunidades virtuais. E tamén dan outras novas oportunidades para examinar como os falantes de linguas minorizadas están a crear estes novos espazos virtuais. Extrapolando do contexto galés, Daniel Cunliffe sinala que as redes sociais e os espazos virtuais teñen a capacidade de crear outros espazos onde os falantes de linguas minorizadas se podem xuntar. E certamente as oportunidades ofrecidas por os espazos virtuais ficaron claramente no contexto da pandemia global, e iniciativas de base para aprender linguas cara a cara vironse restringidas, afectando a procesos de revitalización lingüística. E en resposta a estas mudas, varias organizacións e individuos desenvolveron maneiras inovadoras para mantener as súas comunidades a flote. E, de feito, o número de persoas que asistiu a aulas en línea de linguas minorizadas chegou a altos históricos no comezo da pandemia. Pesquisas levadas na Universidade de Glasgow demostran que o alcance global das comunidades virtuais de gaélico, por exemplo, con falantes das Highlands, entraron en contacto con falantes urbanos en Glasgow, así que tamén falaron falantes de gaélico de outras partes do mundo na diáspora que se unían cada semana durante a pandemia para conversar en gaélico. De tal xeito, vemos que se están desaparecendo as barreiras tradicionais, en tanto que o espazo geográfico tamén se está cambiando. Por outra banda, as novas geográficas de linguas minorizadas hai que considerar como as migracións internacionais se entrelazan coas minorías históricas e o rol que os recén chegados poden xogar nas comunidades que os acollen. Aquí temos o exemplo en Irlanda de Ola McEndume, un neofalante de irlandés e xornalista, e de que agora non pode imaginar a súa vida agora sen o irlandés.
Do mesmo xeito, unha nova xeografía da lingua tamén nos incita a dar conta das dinámicas dos procesos de revitalización lingüística no contexto da diáspora, os cales fican fora dos espazos para a lingua minorizada ditos autóctonos e onde novas comunidades de práctica emerxen no eido global. Permítenos examinar como se xera ímpeto colectivo por a lingua minorizada neste contexto desterritorializada e como o investimento no seu uso pode sobrepasar o que se dá nas comunidades entendidas como autóctonas. E, en definitiva, pondo o foco alén do principio do espazo territorial da lingua cara as novas falantes en movimento, podemos explorar como os neofalantes na diáspora construyen novos espazos e identidades. E aquí hai un exemplo de un estudo que recén feito de Alexandre Dayan Fernández, que agora está traballando na Universidade de Glasgow e que completou unha tesis moi interesante sobre esa temática e examinou a diáspora galega no Reino Unido. E o que demostrou que os procesos de conversión lingüística cara a unha lingua minorizada na diáspora circulaban a lógica de territorialidade coa creación de novos espazos de pertenza colectiva baseados nunha reformulación da comunidade desde a hibridade e mestizaxe cultural, onde a lingua minorizada pode adquirir un estatus vehicular orgánicamente. E, por último, agora pasamos ao terceiro suposto, que presenta as linguas como entidades delimitadas, concebidas como obxetos separados e inumerables. As investigacións máis tradicionais sobre o contacto lingüístico moitas veces interpretaban as prácticas dos falantes en termos de elexir unha lingua ou outra, articulando alrededor da noción de diaglosia, un termo que se ven utilizado na sociolingüística galega e en moitos outros contextos da sociolingüística onde estudamos as linguas minorizadas. Traballos máis recentes, sen embargo, identifican o que ven es que non é tan sinxelo, non hai esa división de unha lingua ou outra. E traballos máis recentes, entón, están mirando máis a idea de desinventar as linguas. Entón, McConey e Pennycook, por exemplo, fan a pregunta de que si existen en realidade as linguas ou non. E teñen un libro moi interesante que se chama Disinventing Language. E eles ven as linguas como unha construcción política do Estado-nación. E, aparte de isto, outros sociolingüistas empezaron a utilizar outros conceptos como polylanguaging, translanguaging, translingüismo, e o que eles, por exemplo, critican das formas máis tradicionais de recoller datos, por exemplo, en enquisas sociolingüísticas no censo, es que hai esa división entre as linguas. Por exemplo, cando facemos preguntas, moitas veces facemos a pregunta: falas galego ou falas español? Pero entre esos dos linguas hai unha variedade enorme que é moi difícil captar en unha pregunta no censo ou en enquisas sociolingüísticas. Sen embargo, moitos traballos sobre o translanguaging presenta isto como un proceso creativo para dar legitimidade aos repertorios multilingües das persoas
se fixo moito traballo, por exemplo, nos Estados Unidos. Ofelia García fixo traballo sobre os hispanos nos Estados Unidos para dar, e fala do translinguismo que están facendo moitas veces para dar legitimidade ao que antes se dicía Spanglish, para dar valor á súa forma de falar. Sin embargo, os académicos que traballan con linguas minorizadas advirten que o translanguaging tamén pode ter efectos negativos e indirectamente favorecer a expansión da lingua maioritaria en detrimento da lingua minorizada. E o famoso sociolingüista e politólogo Stephen May enfatizou que mentres as prácticas lingüísticas habituais son translingües, isto non debería desmerecer o enfoque de dereitos lingüísticos respecto das linguas minorizadas. E tamén en algunos traballos que ten feito sobre os neofalantes de galego, o que vexo é que efectivamente os falantes levan a cabo prácticas translingües, pero manifestan ideolóxicamente opostos ao translingüismo. E como se ve no pasaxe que vou mostrar agora, esto es una nai neofalante outra vez en Vigo. E como podemos ver neste fragmento, Clara amosa o seu compromiso con falar só en galego coa súa filla, como unha maneira de maximizar a súa exposición á lingua na casa para contrabalanzar o que ela percibe como un ambiente onde predomina o castelán. Clara tamén nos fala das medidas das medidas que ela utilizar para adoptar, para deixar librarse do castelán. E admite que, sin embargo, isto foi unha misión casi imposible, dado que o castelán, según ela, está por todas partes. En certa maneira, Clara resignouse á idea de que fora da burbulla que ela está creando coa súa filla, o castelán será a lingua máis amplamente máis usada e aceptada. E para tal fin, Clara aboga unha separación de cada lingua e a súa compartamentalización de esas dos linguas. Entón, o que ela propone é galego en casa e castelán fora dela. Pero Clara reiterou finalmente a necesidade de mantener as dúas linguas separadas e describiu a mistura como algo feo e que é algo que non le gusta facer. Estes análisis permítenos entender as ideoloxías lingüísticas que están a xogo nestes procesos e como ás veces se están a reproducir de maneira inconsciente as mesmas ideoloxías monolingües que, en principio, os falantes minorizados queren superar. Por outra banda, estas ideoloxías tamén materializan o investimento persoal das falantes na separación lingüística, contrario ao investimento da sociolingüística contemporánea na noción de fluidez e do translingüismo, e as súas críticas ao marco teórico de Fishman. Aínda que unha parte das académicas de sociolingüística consideran que Fishman está pasado de moda, as prácticas dos neofalantes parecen indicar que atopan as recomendacións de Fishman máis acaídas para as súas circunstancias, creando illas seguras, organizando unha compartamentalización diaglóxica entre o galego e o castelán e investindo na produción dun galego entendido como máis puro. Evidentemente, isto conlleva a problemáticas. Hai o risco de converter nun espazo de exclusión se estamos pidiendo un galego máis puro.
También puede servir como inhibición para conversión de neofalantes potenciais en falantes activos, si están preocupados por falar ben ou falar un galego máis puro, sen misturar. E tamén pode crear tensións alrededor da propiedade da lingua e quen se pode considerar un falante real ou un falante lexítimo. E, por lo tanto, quen pode formar parte da comunidade ou unha comunidade de práctica. Entón, a sociolingüística e os estudos sobre procesos de revitalización lingüística estiveron conformados con estes tres supostos: o falante nativo ideal, o principio territorial e as linguas como entidades delimitadas. E a pregunta que fixen ao principio foi hasta que punto nos serven estes conceptos como marco teórico hoxe en día. Na miña presentación tentei desmenuzar estes tres presupostos. Tamén enfatizei a necesidade de repensar estas nocións non só no eido epistemolóxico, sino tamén en termos prácticos, en tanto que xa non serven para entender as dinámicas contemporáneas dos falantes de linguas minorizadas. Os perfis mudaron e xa non están fixados nun espazo territorial ou comunidade e as maneiras de falar tamén mudaron moito. Por tanto, deberíamos prestar, quizáis, máis atención ás conceptualizacións alternativas como os neofalantes, comunidades en rede, o translingüismo, etc. Sen embargo, tamén señalei os potenciais desafíos que presenta o postestructuralismo para o eido da política lingüística pública e o activismo das linguas minorizadas. Pode unha lingua continuar a existir sen falantes nativos e sen territorio? É a pregunta que se pode facer. E como demostrei, soster e desenvolver comunidades en rede de neofalantes nas cidades é moi complicado e sen o apoio adecuado por parte das institucións públicas. Do mesmo xeito, de construir o concepto de lingua e solo falar das prácticas translingües pode socavar moitos dos avances e dereitos que ten que lles costou a falantes de linguas minorizadas para conseguir. Isto é moi relevante, evidentemente, para o contexto sociolingüístico galego, já que en varios momentos históricos a lingua foi relegado a status de dialecto ou substándar do castelán. E quizáis por eso que moitos neofalantes de galego e outras linguas minorizadas manifestan escepticismo sobre a noción de translingüismo, mesmo cando, paradoxicalmente, isto é algo que practican habitualmente. Gracias. Moitas grazas, profesor O'Rourke, tamén por cinguirse tan estritamente o tempo, pero non só, sobre todo polo interesante da súa intervención. Como fixemos na anterior ocasión, abrimos quenda de preguntas concretas e despois o profesor Kraus subirá aquí para entrarmos xa nun debate diferente. Si se me permite a ousadía de comezar eu, tiña unha pregunta moi concreta respecto ás escolas de inmersión. Que niveis de ensino, a que niveis de ensino chegan? Só primaria, ata secundaria? De primaria e secundaria as dos. Secundaria tamén? Ok, gracias. Daniel, Ucha e Monteagudo.
interesa que quede grabado e que se escoite. Espera a ver se hai ali un problema na mesa. Agora. Agora? Sí. Sí. Ben, en primeiro lugar, parabéns por esta palestra fantástica e, como deixamos para despois o grosso, eu tiña unha pregunta moi concreta e se poderías facer algún comentario sobre a diferenza entre Irlanda e Irlanda do Norte e se estas dinámicas son comuns as dúas Irlandas, porque falando con o profesor John Walsh, que tamén integra esta rede de novos falantes, tiña comentado que, por exemplo, en Belfast, non, que hai tamén un movimento deste tipo, mesmo con shows culturais de drag queens, mesmo, o sea, unha tipoloxía moi variada, onde tamén hai estes movimentos. Entón, un pouco esa diferenciación ou similitude entre Irlanda e Irlanda do Norte. Muchas gracias. Sí, hay diferencias muy importantes porque, bueno, son dos realidades muy diferentes políticamente. Na República, pois, ten o irlandés é a lingua oficial da República e leva desde os anos 20 como lingua oficial. Entón, ten un apoio institucional moi forte. Por exemplo, forma parte do sistema educativo, é obrigatorio na escola primaria, secundaria, tamén para conseguir algunos traballos no sector público, fai falta ter o gaélico, e hai menos activismo na República, porque como xa conseguiron o que querían facer, pois hai alguna xente que comenta que cando Irlanda se conseguiu a súa independencia, pois a loita para a lingua tamén perdeu bastante peso. En Irlanda do Norte, como forma parte do Reino Unido, hai ese poder de fora que cree máis activismo e ten menos apoio institucional. Por exemplo, non é obrigatorio na escola. Hai movimentos sociais onde están creando escolas de inmersión. Hai un proxecto moi interesante que se chama The Falls Road Project, que foi unha comunidade de católicos que crearon unha comunidade para crear unha comunidade onde falan sempre o irlandés, ten un centro cultural e tamén ten unha escola, pero foi todo desde abaixo, un movimento de base. E agora en Irlanda do Norte pois hai moito conflito entre, o que a lingua se está utilizando un pouco como para distinguir entre os católicos e os unionistas. E, por exemplo, os unionistas teñen o Ulster Scots, o escocés de Ulster, e eles tamén están loitando para ter máis dereitos. Pero é algo moitísimo máis conflictivo e máis político que na República. Agora, por exemplo, en Irlanda do Norte hai xente que son xente neofalante e é neofalante por activismo, pero na República non hai ese activismo. Hai xente que é neofalante porque quere crear outro mundo, quere falar irlandés porque quere distinguirse é como no Global Village, como está a crear algo para distinguirse dos inglés falantes alrededor. Pero as realidades son moi, moi diferentes. Pola súa intervención. Teño unha reflexión inicial que personalmente teño unha dúbida bastante seria sobre a virtualidade que poida ter o translingüismo como alternativa. En todo caso, poderéis aceptar, digamos, como un mal menor, pero repito que teño serias dúbidas sobre que poida utilizarse como alternativa seria. A pregunta que eu vou facer é respecto dos espazos para o respiro lingüístico, do que falou vostede,
creo que falou da experiencia galega, creo que a coñece, non sei se entendí ben a súa referencia, creo que fixo algún traballo de campo sobre este tipo de cousas e tal. Realmente a súa experiencia, o que percibeu deso, é positiva. Quer dicir, que conclusión sacou? Que eso vai seguir, vai continuar, que ten virtualidade, que ten futuro? Considera que é un método pedagóxico adecuado, axeitado? Fago a pregunta dende a pura inocencia. Sí. Bueno, os espazos de respiro son... Eu creo que, en realidade, non deberían existir. Se hai unha política lingüística adecuada, non fai falta de esos breathing spaces, porque a xente que quere falar a lingua minorizada pode falalo en calquer sitio. Pero en cidades grandes, por exemplo, pasa en Dublín, pasa, por exemplo, en Vigo, pasa en Belfast, onde non hai espazos, onde, por exemplo, ti non podes vivir a tua vida na lingua minorizada, entón a xente intenta crear os seus propios espazos. Pero a largo prazo o que hai que facer é que de ter eses espazos e ter esas oportunidades e ter unha política lingüística máis forte para que esas persoas que queren vivir a súa vida na lingua minorizada que poden facelo. Moitas grazas, que estivo moi interesante. Eu quería preguntarche, porque temos algúns traballos, non moitos, pero algúns hai, sobre actitudes do falante tradicional con respecto ao neofalante, por lo menos en Galicia algo a isto. Se vos nos vosos traballos tendes contemplado un pouco a cuestión contraria ou inversa, actitudes dos neofalantes cara a falantes tradicionais. Sí, pois en Irlanda fiximos un estudo fai algunos anos que un estudo na Universidade de Galway que queríamos entender un pouco mellor porque, por exemplo, en unha clase de irlandés, cando a xente aprende o gaélico na universidade, sempre crean dos aulas. Por exemplo, hai aulas para a xente que son do Gaeltacht e despois hai outras aulas para xente que naceron fora do Gaeltacht e que aprenderon o gaélico na escola. E fixen un traballo con unha profesora que está traballando con esos estudantes porque ela o que decía é que había tensións entre os dos grupos e queríamos entender mellor por que existían esas tensións. E o que descubrimos foi que hai moitos malentendidos entre os dos grupos. Por exemplo, os neofalantes pensan que os falantes tradicionais non queren falar con eles e os falantes tradicionais pensan que están axudando aos neofalantes pasando ao inglés, porque non queren que estén sufrendo, non queren que ten unha conversa máis fácil. Entón, hai moitos malentendidos entre os dos grupos. E en Gales, creo que hai máis estudos sobre isto, entre como facer, como integrar os dos tipos de falantes para que non haya eses malentendidos entre os dos grupos, porque creo que é a base de malentendidos. O que vexo tamén é que, por exemplo, en Irlanda moitas veces hai neofalantes que van ao Gaeltacht para falar irlandés. Entón, esperan que cando están ali, pois que a persoa, cando va a unha tenda, que a persoa va a falar directamente con eles. E moitas veces o seu gaélico, pois ten un gaélico que pode ser un pouco pobre e entón a conversa é moitísimo máis traballada. Entón, esperan da outra persoa que faga de profesor.
Entón, e a outra persoa que é bilingüe, que fala inglés sempre, que fala irlandés. O comentario que eu escoitei moitas veces é que non é o meu papel de enseñar gratis a esa persoa que ven aquí a falar irlandés. Entón, hai unha especie de comodificación da lingua. Por exemplo, moita xente, moitos estudantes en verán van á zona Gaeltacht para aprender o irlandés. E a xente do Gaeltacht, pois, é unha maneira de ganar cartos. Entón, ven isto como a lingua é como unha comunidade e están ali, cando reciben cartos para facelo, pero cando non reciben cartos, pois, a veces, pois, non van a estar pasando horas intentando facer conversacións con xente que está aprendendo. Pero é moi interesante a dinámica, que creo que pasa tamén en outros contextos, en Bretaña tamén pode pasar, e en outros contextos así. Ben, Xosé Manuel, e despois, se vos parece, Pitar, subes e abrimos un novo debate. Moitas grazas, Bernadette, por esta interesantísima palestra. Eu preguntábame tamén en relación co que ven de plantexar aquí, que en que medida estereótipos asociados aos neofalantes e os falantes tradicionais tamén son un papel. Isto é, a idea de que hai un tipo de falante, quizás non é o caso no Gaeltacht, pero quizás en outros lugares, onde, digamos, eu falo a lingua menorizada porque non teño máis remedio, ou porque non pode evitalo, e non sempre entende o neofalante que quere falar a lingua que outro no fondo querería evitar. É dicir, para poñernos aquí un estereótipo moi asociado, e pasa tamén en outros lugares, é se un urbanita que fala galego de clase media, etc., é del bloque. E xa está, é nacionalista galego. Porque, por suposto, como nacionalismo español non existe a posición contraria. E xa sabemos que moitos pensan así. En que medida isto tamén se reflicte nestes estereotipos sobre neofalantes, os que falábamos, por exemplo, en Irlanda do Norte, quizás en Gales, ou en outros contextos, ou en Bretaña. Sí, pois na República de Irlanda, pois non, porque non hai ese activismo, pero en Irlanda do Norte sí, que hai bastantes problemas, por exemplo, en canto a xente da comunidade protestante que quere aprender o gaélico. Hai unha muller bastante coñecida, Judith Irvine, que agora que aprendeu o gaélico, é protestante, e ten montado un grupo cultural, tamén unha escola. E ao principio sufriu bastante porque ela estaba vista como unha traidora da comunidade protestante e como nacionalista. Entón, en Irlanda do Norte, pois, se falas irlandés, automáticamente vas a ter esa etiqueta, que é algo que non pasa na República porque xa non hai este activismo. Pero é algo bastante problemático. En Galicia tamén pode pasar que falei con xente, neofalantes potenciais, e a veces foi o comentario que non querían esa etiqueta, non querían que a xente pensara que, porque eles decían, eu quero dar o paso, pero non porque sí, non por ideoloxía, quero facelo porque sí, pero hai esa etiqueta que siga ali, que ou eres da aldea ou nacionalista.